Será un paseo bastante miúdo polos tres libros máis potentes, por non decir os únicos tres libros realmente escritos por el de poesía, que son Poemas para unha loia, que son o libro que escribiu para a revista Loia en Monforte, perdón, en Madrid, saiu póstumo, xa el morto. Despois faremos un paseo por Poemas, que é o libro que lle levou 10 anos escribir, e logo pois, o libro que realmente fixo con máis brevidade, porque xa sabía do seu final. Lois estaba xa moi tocado desde había anos polo tema da colza e por outras cousas, xa sabía o desenlace e en eses 6 últimos meses escribe Poesía última de amor e enfermidade, que eu creo que é un texto descarnado, unha despedida, un testamento, un bye bye life da vida. Non? Vamos a empezar con estes poemas de Poemas para unha loia, que son os primeiros, tal vez os máis inocentes, e este é Anoitece en Irlanda. Escoitades ben? Sí. Ah, vale. Así casi xa non imposto que me dicemos. E fago unha cousa máis devagar e máis pequeniña. Da solidez máxica das danzantes cordas clorofílicas, entre o menos longo, o acertado tremor e a chamada da montaña, máis verde negra, máis querida e húmida, máxico e sólido, seda e decadente. Sospiros de claustro no fondo da lúa. Paisada no espello da celda interior. Reinará o imperio marbullante, sacrificio venerável de babas en golbeos. E o corpo envenenado pasea o castigo do sangue agromado da forza de Deus. Acochada no niño de rosas, a coroa de hedras faise de noite na voz sinalada. Ah, personaxe romántico, inclinado ás forzas corporais. A faciana de épocas bretémicas leva a túa expresión falsa, signo murcho da condea humana. E ahora xa vamos cos poemas do libro Poemas. 2 minutos dun baile de derviches. Un tío de Lois, ese que sabe moitas veces ser un retrato dun tío que leva el e a Solimán nunha moto Vespa destas grandes, pois solía sintonizar nun aparello de radio na súa casa ás veces música árabe e tal, e iso lle quedou a Lois un pouco na cabeza e cos anos fixo este texto. Non? Coa eterna disidencia de omnipresentes emisoras árabes, a estilar enerxía da alta noite, reconstrúes o pasado en 2 minutos, urxentes e inmorais como unha interna rítmica transfusión de obscenidade. A interceptar motores de tortura, nesa atmósfera ardente muscular, infectada co meu abatimento, que envellece desértico a Europa, coa presencia da morte na epiderme, dun canto sinusoide, en onda media. Cartografía. Cal morto xa o vencido, falo sen min e durmo no desastre. Deberá ser posible facer mapas de odio e os úmidos monólogos das cisternas de noite descifrar. Narcisismo. Sigo o paso do sangue no meu corpo e coa unlla do meu dedo máis firme abro un sulco vermello meia lúa na vea que me acolle tan azul. Deixa un bico no espello onde arde a miña sombra pola noite e que apodrezan xuntas a imaxe da túa ausencia e o perfil violento do meu soño que enxendra amor, iris, fume, un odio carmesino e na lingua e nos dentes sangue e semen. Se a morte é un incidente necesario, que me penetre calada e sen furia. A traizón é uniformemente cruel. Ca suor que pola noite crea o fracaso dun corpo que coñece os seus dominios, vencido pola ofensa continuada dos feitos. E así desculpará a miña derrota, o medo que non sinto xa por ti. Perdade, pero a emoción me leva un pouco, eh? Pero bueno, intentaremos aguantar. El xa non sentía nada ali deitado, ela tampouco ao velo. Preguntouse se o amara algunha vez, mentres veía o seu sangue a caer na alfombra que ela, sempre ela, tería que limpar cando levasen. E líquidos telúricos, a terra que se soña a si mesma e se fai lenda, o murmullo invernal, o bran no bo das vésporas o sol, e o lume coa vizosa liturxia do candil, sombras letais na quente perspectiva das lareiras, cerimonia das intrigas da infancia, algo para crer algo, acto de fe. Terra e máis terra brava, brava máis maina cruel, inmemorial, infame, secreta, visceral, amada folia terra. Ánxel fole a morte Ánxel, a morte en ti, qui é? Bueno, vamos xa coa poesía última de amor e enfermidade, porque eu que quixera, cando remate, que vostedes me pregunten o que queiran, sobre Lois, o que les apeteza, porque creo que é máis sensato, máis que eu botar unha conferencia. Vamos directamente ao corazón da besta, e despois de estar no corazón da besta, pois podedes preguntarme o que queirades. Este é o acróstico, o famoso acróstico que escribiu, o que abre o libro Poesía Última da Amor e Enfermidade, un acróstico que, lóxicamente, ao que se vai lendo en cada estrofa é a palabra sida, non? E leva unha cita de Oppenheimer que di aquelo de eu son a morte, eu son a morte a destructora de mundos. Somente se intentaba conseguir deixar na terra algo de min que me sobrevivise, sabendo que debería ter sabido impedirme a min mesmo descubrir que só fun un interludio atroz entre dous muros de silencio. Só puiden evitar vivindo a sombra inocularlle para sempre a quen amaba, doses letais do amor que envelenaba a súa alma cunha dor eterna. Sustituindo o desexo polo exilio, iniciei a viaxe sen retorno, deixándome levar sen resistencia cara ao fondo dunha interna aniquilación chea de nostalgia. Revisando os danos. A man dereita, a dereita do corpo. A man esquerda, a esquerda. En plenas facultades, teño a cabeza no centro do mundo e voulle cambiando os argumentos aos meus soños escasos e prudentes. Algún poema de amor tamén. Este que leva esta cita preciosa que di: no amor como na guerra nunca oímos o tiro que nos alcanza, a morte como amor nunca advirte por onde se nos achega. E que empeza con ese poema que tanto gusta aos hooligans, á secta de Lois, ¿no? Porque Lois non era unha persoa moi coñecida, pero teño que ser sincero, en cada pequena vila, en as cidades e tal, había un grupo de persoas, unha especie de iniciados en unha secta que se sabía os seus poemas de memoria e que aí onde aparecía Lois aí iban eles, ¿no? E este é ese que di enamorado outra vez do amor que levo dentro, ¿no? Unha maneira preciosa de empezar un poema. Enamorado outra vez do amor que levo dentro, a sede enfurecida dun futuro, esgotou as miñas alternativas, levándome dereito cara ao impacto, un proxectil conxelado no aire a poucos metros dun corazón frío E agardo o menor signo de calor para abrir a súa pele e entrar no sangue, vencido pola forza do desexo, cegamente, sen medo ao posible desastre. El admiraba muitísimo a poeta de Guitry Díaz Castro, autor daquel poema de Penélope, e fai aquí unha reviravolta sobre eso, non? Que lle podo ofrecer a quen me intente? Días contados de paixón inerte e amor eterno sempre compartido, coa débeda obrigada a unha existencia amortizada en pagos usuarios, conxugando os verbos vivir e amar en primeira persoa do plural, reducidos ás formas do presente. Que lle podo ofrecer a quen me intente, se son o fío solto da esperanza, tecida e destecida por Penélope? Este outro dos poemas de amor del, que di así: Tristemente convivo coa túa ausencia, sobrevivo á distancia que nos nega, mentres bordeo a fronteira entre dous mundos, sen decidir cal deles pode darme a calma que me esixo para amarte, sen sufrir pola túa indiferencia, a miña retirada preventiva dunha batalla que xa sei perdida, resolto a non entrar xa máis en ti, pero non a tortura de evitarte. Hai unha canción dos Beatles que di Dear Prudence, na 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 na. Bueno, pois esa canción, imaxinémola, as que a coñezades, os que a coñezades, ahora na cabeza sonando vos a vos machaconamente. Dear Prudence, e el está na súa casa e entonces escoita e di: Da habitación veciña da que só me separaba unha longa parede, saía pola porta esa canción que me dicía tantas cousas hai 20 anos. Dear Prudence, Dear Prudence, salferindo de palabras e música a mesta luz do sol. Dear Prudence. O teléfono deu sinais de vida. Contestei a chamada. E era ela, a que sobrevoaba a miúdo os meus insomnios, pisando os meus soños en silencio. A súa voz sonaba animada e leda, como se a vida fose para ela nese momento un baño relaxante de indulxencia. E ao final dixo que sí, que pensaba en min e que me quería. Iso era certo, de algún xeito era certo, debía serlo, supoño. Así todo sei que non se sentía feliz, precisamente por iso, e tamén por saber que eu a quería desde o principio. Sintonizo a emisora da súa alma e absorbería eu todos os seus sofrimentos. Quérote, sí, eu tamén te quero. E a súa voz retrocede a velocidade da luz polo interior dun cable, atravesa as mariñas, a chaira, as serras, os vales e a inmobilidade do sol. E ao chegar á súa meta vaise evaporando certo rumor atlántico que ferve sobre o asfalto. Penso nela. Penso en min nesta terra. Dúas esencias case sempre ausentes. A nosa coexistencia é algo intangible, como un Eric Romer nas nosas vidas. Porque eu debo querela, como se querían os príncipes nos contos de Grimm ou de Andersen, cando desexara aínda era útil. Nada máis, nada menos. Degradación. Unha bola de neve cae a rolos, levando dentro sombra e pesadelos, dirixida cara ao punto máis baixo da súa inexistencia. Unha bola de vida co meu nome e o destino marcados, que se precipita cara ao silencio trazado xa o camiño desde hai tempo. Dado por morto por segunda vez, mesmo o inferno rexeitou admitirme por non cargar comigo, denegando a miña solicitude. Outro fracaso máis que me fai seguir vivo ata que me corrixa e me libere. A través do colchón. Onde está o peligro, medra tamén o que o salva, pensaba Hölderlin. Eu empezo a sabelo. Virá calada, oculta e con nocturnidade, chegando desde abaixo a través do colchón, entre as derivacións intuídas e temidas dunha vírica rebelión interna, a herdanza que conservo e atesouro como se fose a miña propia sombra. O corredor de fondo perde o alento. Fuxindo dunha vida inzada de renuncias, da súa liturxia obesa e oleosa, mediocre nos seus comunais fracasos, vaguas de xelo, indignación contida, non deu chegado a tempo de exercer a súa rebelión, nin de levar a cabo a súa vinganza definitiva contra un mundo inxusto, homicida e cruel pola inutilidade da súa propia vida. Solitario, enfermo e fatigado, a morte anticipouse e chegou antes. E vamos co seu epitafio, que leva unhas palabras anteriores que di: E finalmente, con sono atrasado, mal vivido pero feliz, sereo e satisfeito, xa podo regresar ao meu cadáver. Cuspídeme en riba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouse. Perdón. Cuspídeme en riba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouse, enviándome unha úmida mensaxe de vida e de furia necesarias. Moitas gracias. Bueno, xa advertín que era un pouco a emoción e os infernos, entón, ao final acabou tocando. E todo é moito máis fácil nun escenario, porque estás agrupado de música, de imaxes, de cousas e de técnica. Pero eu tiña moitas ganas deste acto, porque quería recitar a Lois a capela, a pelo, sin artificios, e é un agasallo que vostedes me fixeron e que non esquecerei. Faltaba o colofón, perdón. Sí, isto é a herexía que escribín eu a Lois cando morreu. E ten unha pequena explicación, porque así me edito eu explicala, preferín xa poñelo por escrito e así sempre digo o mesmo. E di: recibín noticia da morte de Lois unha mañá, non lembro se cedo, creo que sí, estaba na Coruña, Zumbelo, ali estaba a súa familia e algúns amigos. Non estaba preparado para o golpe e tomei a determinación de poñer terra por medio. Daquela traballaba no CDG, marchábamos para Portugal a facer algunhas funcións, eso sí, non recordo que obra. Mais si lembro que ao remate da xira decidín ficar en Porto. Precisaba enfrontarme ao silencio, ao afogo, á soedade, á orfandade, unha ausencia difícil de encaixar. Precisaba evocar a Jack London e a Conrad, aqueles autores dos que tanto gostábamos os dous. Necesitaba sentirme só, único na despedida. O que menos ancellaba era escoitar as palabras dos amigos e do meu amor. Esta borracheira, esta pelexia tiña que ser compartida só coa sombra de Lois e coa recendo da súa alma e do seu corazón. Neste estado, nun bar portuario de Porto, sobre as 8 da tarde escribín The Indian in His Glade, a elexía Lois Pereiro. Un poeta admirado por ambos prestou a cita ao texto. E a morte non terá señorío, Dylan Thomas. Limpei os meus ollos, respirei fondo e erguín os meus gastados 80 kilos de carne da mesa na que bebía. Abrín o libro e ollei a foto. A foto na que os 10 mirábamos a vida desde o alento do mundo que se nos ía. E el que guapo estaba. Mirei a Miguel Mato. Sorrimos por todos, sabíamonos fieis a unha amizade enferma e silenciosa. Pensei en Manolo e na súa caricia de irmán querido. Entón decidino. Fixen a maleta e marchei na porcura do sol. Levaba o odio á patria no corazón e a ansia de regresar recuperado, libre de tanta miseria e desmesura como nos últimos anos contemplei. Amei o esplendor do sur, dormín en frescas tabernas, comprometíme nunha despedida de voo solitario, maldecín, busquei pelexia e só atopei a inmortalidade na entreperna daquela muller. No fondo dos seus ollos verdes, achei o corredor da luz que vence a morte e estreitei a man de Lois na outra beira. Foi o resplandor da Confederación, o adeus á bella Georgia, o sable de Lee. Agora só pode evocar a viaxe ou retornar sobre un disco amado, un poema, unha bahía con piratas, as cadeiras dunha india Maracaibo, se cadra fuxir, Sitting Bull e ese desfacerse de tambores nas pradeiras.